A Romaría do Rapaz nace no ano 83, cando eu tiña un pub que se chamaba Mais Alá, e puñelle aos rapaces os sábados pola mañás películas infantiles. Este era o único sitio que tiña o VHS daquelas. Non se vía... E Toño facíanos un chocolate. Poñíanos unha peli e... Empezou así. Non sei que Toño xa tiña moita inquietud con traballar cos nenos, para que os nenos tuveran as tardes ocupadas. Nós éramos novos e tiñamos ganas de facer cousas tamén. Entonces, pois nada, empezamos a facer reunións ali, íbamos ali a tomar algo, e xuntábamos con el, e facer ideas. E ocorreuxenos esa, por que non facemos unha festa para nenos con nenos na organización? Que por rapaces, ao principio casi non era. Digamos que era organizado por rapaces, pero era pos adultos prácticamente. Porque, como dixemos, non había, en aquel momento non había festas patronales en Silleda. Festas eran a Saleta, que era a festa do pueblo. Queríamos tamén darlle un pouco a xente maior algo para eles. Ao principio creo que costou algo, Home, aquí, sí, claro, porque éramos moi rapaces, tampouco o víamos nós, que a mellor... Os nosos pais tamén... Onde vades, onde vades vos organizar unha festa... E eu vos meter nun lío... O típico. A xente non tiña moi claro que iba a ser aquelo, non? Pero pasada a primeira ou a segunda, eu creo que a aceptación foi total por parte de todos, non? Facíase nesta plaza, a orquesta poñese deste lado, tiñamos aquí facíamos as actividades, as gincanas, as carreiras de sacos, por esta plaza todo. Esta plaza non era así, estaba libre, era... Non, nin asfalto era, creo. Non era asfalto, era gravilla. Aquelas os coches nin pasás por aquí, nós xogábamos o fútbol aquí tamén. Isto era como a plaza do pueblo. Acórdame que ao principio para conseguir os cartos, non me acordo, íbamos a pedir as casas e claro, veías un rapaz de 12 anos pidinche cartos para unha festa, repartíamos as calles e íbamos polas casas pedindo cartos e algún dábache 100 pesetas, outro dábache 500 e así íbamos juntando. Conste que despois a xente empezaba a decir se non vos chega, volvede. Volvede, entonces eso xa te animaba. Eso xa che daba un pouco de tranquilidade, porque a veces pasaba realmente medo, medo. Pero claro, nos meses preocupado, tendo 100.000, non sei se eran 100.000 pesetas debaixo da cama, un rapaz de 13, 14 anos, non sei cantos tería. Non sei, debe ser na primeira ou na segunda festa. E sei que o guardara debaixo da cama, claro, cando te levantas a mañá, o primeiro que vas a mirar debaixo da cama a ver se están os cartos. As barras daquelas non é como ahora, que chamas a Estrella Galicia e montache unha barra aí, a daquelas montabas todo de madeira, montabas a estrutura toda por aí. Parecía unha casa prefabricada destas. Íbamos ao monte a buscar paus e... Isto estaba, a plaza toda estaba cuberta con... tirábamos uns fíos, con uns papeles facíamos banderitas, estábamos aquí facendo banderitas, todo. Facíanse, cubríase todo, estaba todo cuberto con papeles de colores, todo. Eu, dese primeiro ano, o recordo así máis bonito que teño é eso, o de todos os rapaces grapando papeliños, un mogollón, todo, tiras, Mónica, esta generación, Mónica, Paula, todos estes, Javier, todos estes. César tamén nos botaban a mao, e como era maior, se había algún problema... El fora campeón de lanzamiento de martillo, se había algún problema, César, ven aquí. Fixeras unha gran sardiñada, que claro, nós daquelas non supemos calcular nada ben, acórdaste, estaba Javier Ojea, estaba Tanis, o veterinario, estaba Lito Lázaro, así uns cuantos adultos que nos botaron unha man moi boa. Pediremos unha burrada de sardiñas, non me acordo canto, pero claro, sobraron sardiñas a ponta. Pero unha barbaridade. Se hoxe nos mete un puro sanidade, cuidado, porque estiveron as sardiñas ali 2 ou 3 días. Pero bueno, son anécdotas simpáticas que quedan de recordo daquel ano. Y a pas de cheminée chez moi, pourtant j'entends le chaud crépitement du bois se consumant. Un ano fixéramos o concurso de rock. Empezaron a haber grupos de rock que vamos, hubo un par deles que eran así bastante agresivos. Sí, eran de Cangas, creo. Pero os que viñeran de Cangas, aquelo fora, xa che digo, na avenida, eu creo que ás 4 da tarde xa non había cerveza, que houbera que ir a buscar, porque aquilo era...
pasámoslo un poquinho mal en aquel momento, porque nós non estábamos preparados mezclar os rapaces con ese tipo de actividades, pero a idea foi dos propios rapaces, entonces como era a democracia había que respetalo. Ganaron eles na votación. Viñeran, eu recordo que traxeron o autobús, e o condutor, non te acordas do condutor do autobús animando ao grupo, bueno, aquelo era, hoxe é impensable todo aquelo fora. E pois xa foi cando, eu creo que foi a raíz do concurso, non sei se sería o último ano. Non sei se sería o último ano aquí, sí, eu creo que sí. Debe ser o último ano. E pois se cambiou para a Saleta. Despois hubo o descanso ese, foi cando se retomou outra vez, para arriba. Desde que a romería veu paseador, que eu creo que foi en que edición foi? Eso non me lembro. Foi na cuarta edición. No, eu penso que a cuarta, efectivamente. A partir da cuarta edición, 3 anos se fixo en Silla e despois se veu para aquí. O entorno estupendo para ir a comer. Si querías ir a comer, desde logo na plaza era complicado, en Silleda, e na Saleta hai un sitio maravilloso para ir pola mañán, comer, merendar. A idea xa se cambiou eso a un ámbito máis lúdico, digamos, máis lúdico para rapaces, digamos, exactamente. Ademais, a Saleta para os de Silleda sempre foi como un símbolo. A festa da Saleta era a última festa do verano, que era sempre é o 18 e o 19 de setembro. Entonces, cando estaba bo, xa ibas ou a cenar o día anterior ou a comer ese día. Entonces xa é un día como de recordar ali na Carballeira. O entorno era favorable, o anfiteatro estaba instalado, como se chaman, os pendellos para os talleres mellor imposible. Total, tampouco era tan longe que se podía vir andando. E decideuse facer así. Queríamos que estuveran os rapaces, que poderan estar libres e que poderan correr e andar por todos os lados sin que os pais teñan que andar encima deles. Entonces xa foi unha semana antes, xa traíamos bueno, claro, como día final de curso, os rapaces xa estaban libres, entón vían todas as tardes por aquí. Acababa o cole pola tarde, era empezar xuño e xa había que empezar xa a ir a traballar a Aseador. Claro, era finales de junio y era como lo que marcaba el inicio del verano y las vacaciones. Y ibas en el tren era un puntazo. Sí. Iban no tren que tiña Toño, sí. Coñados aí, iban para lá toda a tarde e volvían á noitiña. Levábamos a xente para non levar os coches, a xente desde Silleda. Íbamos cantando, vide xa, animadevos, a vida a romería. E viñan os nenos, non? E iban subindo o tren, algún solos, algún cos pais. Teño a imaxe esa de ir recollendo os nenos para ir a Aseador. Houve un momento aí que chegamos a ter hasta 120 nenos, unha semana antes traballando aquí todos, bueno, dun xeito moi harmonioso, ademais, porque nos coordinábamos moi ben, íbamos por zonas, un tocaba a Carballeira, outro tocaba os pendellos, outros tocaba o anfiteatro. Nos tiñamos un guía, que era Toño, non? E era un pouco que nos iba dicindo hai que ir por aquí, hai que ir por ali, hai que facer isto, hai que facer o outro e tal, porque éramos todos moi novos, non? Éramos todos xente de 14, 15, 16, 17 anos, entón, ele era un pouco que marcaba o ritmo e o traballo que había que ir facendo, non? Y Toño de vez en cuando me acuerdo nos juntaba y nos daba así como unas charlitas motivadoras. Sí. Confío en vosotros, sois los mejores. Y vos quiero, yo vos quiero, niños, vos quiero. O traballo que fixo Toño e Lucía, aí, a verdad, foi un traballo estupendo. Xuntar a tanta xente de distintas edades para que traballaran todos no mesmo proxecto pareceme fenomenal. Son o origen, xunto ca mocidade daquela época, e teñen todo o mérito, e seguramente sin eles non se houbera creado isto. Lucía é a que dá tranquilidade, repousada, con as ideas moi boas. Toño como máis efervescente. Lucía era sensata, digamos. Son un complemento perfecto. E Toño é el soñador, digamos. Toño é como Peter Pan, que nunca quere deixar de ser neno. Se dá por levar a romería do rapaz eu que sei, a Luna, pois témola que levar a Luna. Entonces é cando diz Lucía, bueno, a ver, pero pois é un mogollón de creativo, pero mogollón. Se ponía a pintar, pintaba bien, se le ocurría de repente algo y se ponía, yo qué sé, enseguida con 3 tonterías inventaba algo súper chulo. Conseguiu que un grupo de rapaces con 17 anos que non pensas en ir ali, porque a mitad deles se lle din de ir a organizar a romería do rapaz, dirán, mira, voume de copas, búscate a vida, que eu voume de cañas e de copas cos colegas e aí te quedas, sabes?
E conseguiu facer que eso, 15 ou 20 personas de 17 anos que éramos todos amigos, nos implicáramos de tal maneira no tema hasta chegar a sentila como nosa, a festa. Tamén era a sentirse necesario que ti tiñas que ir porque había que facer a romería e tiñamos que ir a traballar, non? Claro, que teñamos unha función. Sí. Non é só que tiveramos un día dedicado aos nenos, no, que os nenos teñamos unha función ese día, non? Era o bonito participar deso. Era moito nervio estar preguntando a diario cando empezamos a traballar, porque, bueno, había moitas ganas, non, de facer cousas e disfrutábamolo, non, porque estábamos ali todo o día para arriba, para baixo, facendo de todo, non, colgado polas escaleiras. Vías de carpinteiro, cargabas materiales, andabas... Facíamos de todo. A ver, ao mellor lastimamos algunha vez, supoño. Non recordo si nada. Supoño que daba un dedo ou... Pero non morremos ningún. Eso tamén te lastimas na casa. Sobre todo ao principio, o que máis nos levaba era a decoración. Montábamos a estrutura, un pao grande para tirar todas as guirnaldas. E colgar centos de papelitos, non te acordas? E colgar centos de papelitos, é verdade que fixemos un ano un paraguas que non se vía o ceo con tantos papelitos. Daquelas non había banderitas para comprar, todo grapar, papelitos, grapar. Toda a man, unha pasada. Como éramos pequenos, aquelas, pois dedicábamos a pintar, a xogar moito tamén, era un xogo tamén para nós, non? Entre que pintaban, non pintaban, facían, pensaban, tiñan que pensar os modelos, os colores, cos papeles todos e tal, pasaban estupendamente. A decoración non é exactamente decoración, senón era a parte creativa, de crear algo, de sentir as cousas diferentes, de ver algo distinto, para evolucionar por dentro un pouco. Era un pouco o eslogan co que nacera fora divírtete aprendendo. Entonces a parte creativa era importante para facerse por dentro e despois expresarse por fora. En realidad toda la fiesta era hecha por niños, entonces da igual, donde miraras, aquel dibujo lo había pintado un niño, aquella verja la había pintado un niño, entonces todo era hecho por niños. Estaba todo feito polos nenos e veíase a súa creatividade, todo o que traballaron, porque esforzábanse de verdad, traballaban de verdad. Entonces veían ali como plasmado o seu traballo de tantos días. El cartel de los payasos lo pinté yo en el colo, en aquel concurso, en el María Inmaculada, y ver de repente tu cartel de los payasos por todo el pueblo, ver a unos payasos gigantes que eran la entrada de la romería como haciendo un arco, decías tú, madre mía, esto es, no sé, es que ese era el premio, ¿sabes? Ver que realmente lo que tú hacías servía para algo e eras unha niña, no... Nos gustaba facer as cousas ben, ou polo menos o mellor que sabíamos facelas, para que a xente dixera, mira que ben e tal. De feito, bueno, pois moitas veces nos felicitaban, mira que ben vos quedou isto, que bonito vos saleu o outro. E, bueno, e ao final, aínda que teñas 14 ou 15 anos, che gusta que a xente te felicite polas cousas ben feitas, non? Sobre todo cooperación. Traballar uns solos dos outros sin que houbera pelexas, nin problemas, nin eu quero, eu non quero. Estar en grupo e traballar todos po mismo fin. A mí iso parecíame fenomenal. Al final, vendo destes anos despois, onde pasabas ben, eu creo que era na propia montaxe, nos propios días previos, máis que na festa en sí, sobre todo daquelas, cando participabas na organización mesmo. Poder traballar en equipo, que con xenias ca xente, xa nos levábamos moi ben, pero sí que se unen incluso máis lazos o conseguir traballar ca xente e decir, joder, pois saleunos ben. Los sacerdotes de Seador siempre han estado presentes, o sea, siempre estaban por allí pululando, o sea, nos ayudaban a hacer una cosa o a hacer otra, pero siempre estaban por allí. O meu irmán Juan axudou moito, fixo moitos talleres. Eu creo que se non é por el, moitos anos non dábamos a cabo. Estaba Jaime igual, estaba Eleodoro, estuvo mucho con nosotros también. Jaime ayudaba mucho a Toño, el padre Jaime. Que también pintaba muy bien. Sí, pintaba muy bien y tocaba el acordeón. Juan, Eulogio, Chapi, o sea, toda esta xente que os vías con 30 e pico, 40 anos implicándose na romería, axudándonos a fazer as cousas, o que fixera falta, e decías ti, joder, pois, a ver, se esta xente o fai e tal, porque nós non o podemos facer, non? O sea, os que van crecendo, van un pouco apartándose, digamos, para o novo, e van entrando os máis novos. Cando te das conta, o sea, xa están os novos xa encargándose das cousas e os maiores xa de outras. Cambiou o rollo moito dos 10 aos 17, cambiou moito. Cambiou, non? Pero bueno, ao final
eso, non o chegabas a disfrutar realmente cando traballábamos, non o chegabas a disfrutar realmente mentras non vías que todo estaba listo. Unha vez que estaba todo acabado e que viras que salira todo ben, bueno, pasábamos o pipo. Tiñamos a Toño, que, bueno, contrataba, encargaba, traía os materiales e tal, pero despois a responsabilidade era túa, entón, ese ano tan especial porque realmente é como se fixeras ti a festa. E despois que fixeches a festa cos teus amigos, sabes? Entón era como... Disfrutaches traballando, que iso é complicado de decirlo, non? Iso é complicado aí hoxe en día, non? Alguén que disfrute traballando. Unha vez que acababa, sí que nos xuntábamos todos, nos tomábamos as nosas cañas ou as nosas copas e contando as anécdotas que che pasaran en todo o día, un no parking que lle tuvo que aparcar o coche un vello porque non sabía aparcar, outro no bar que non sabía tirar as cañas e toleaba. Para eles era un día especial, era un día dedicado a eles. Tiñan todo o que puderan querer e gratis, porque había inflables, había payasos, había os talleres que eles organizaban, talleres de chapa, de pintura de cara, que aínda que viña xente a axudar, fundamentalmente eran eles os que habían traballado, eran os que estaban ali, entón os facíanse así como os interesantes, non? Importantes. E era un día moi especial. Era moi divertido, e claro, llevas un mes preparando esta fiesta, pues es el día de la fiesta y estábamos histéricas. Y además que ese día, pues imagínate, te tocaba estar en el taller de chapas, vender helados. Traíamos bar e helados, e gestionábamos todo nós. Estaba aí, entre outras persoas, dando callo Elena, Elena, sobre todo na barra, era buenísimo. Montábamos os helados, os helados sí que nos daban traballo. Que nos daban duro, estropeábase os helados. A hora de facer os talleres, sobre todo ao principio, se involucraba a xente do pueblo, asociacións e demais, para que hicieran unha actividade. Tamén turnábanos e tocábanos traballar no taller de chapas, non? E íbamos por grupos. Entón, claro, vale, teñamos que ir a facer as chapas, logo queríamos ir a ver aquelo, había unha actuación, ou había un mimo, había... Tiñamos que estar un pouco pendientes de sempre había algún invitado, algún mimo, algún payaso e tal, que tivera todo en orden para cando lle tocara a súa actuación e demais, non? Llegar allí, pues me hago una chapa, me hago una cara de barro, me hago un collar, bueno, había un montón de cosas, me pintan la cara. Era yo creo que disfrutaba muchísima gente, venía gente de toda Galicia. Soltábamos globos, había la suelta de globos, ¿te acuerdas? Sí. Se facía unha solta de globos, bueno, pois había que encher os globos, pechalos, acababas cos dedos sangrando, había que tender o bar, había que facer 50 cousas e non éramos moita xente tampouco, non? Entón, tiñámonos que dedicar a traballar durante todo o día. Mira, eu recordo un ano que viñera o que facía, non te acordas, os globos de Betanzos? Soltáramos un globo de papel. Daronos un traballo, claro, a botar llamado ao tío, que ao final salir o globo era pequeno, pequeno que ainda... Non, era de 15... E soltamos un globo que creo que soltáramos aquí. Non, soltáramos arriba. Xa, me sí que subir eu arriba... Era que subir eu arriba a estrutura ali para aguantar do... Que o lanzáramos aí, ca frase que naceu, de por un humanismo ben entendido. Estuvera, bueno, colléramos un pouco de medo porque era verao, e saiu voando todo por aí, e, bueno, non sei, al final... Bueno, porque daquelas todavía se lanzaban un mogollón de globos sempre. Festa da espuma era o fin de festa, e teño recordos de eso, de compañeiros ali, xa casi como que non daba respirado, entonces momentos moi divertidos. Que a espuma, vaya, a espuma era para afogar ali dentro, na espuma que picaban os ollos a Dios ainda por encima, metías ali na espuma e salías cos ollos rojos e facendo así, non? En plan, tío, es que non vexo nada, tío. Ali os bomberos en plan, mira, no, a espuma es moi buena. Moi buena? Resbalada. Venga, tío. Venga, tío, que casi me quedo cejo aquí, tío, que te estás contando. Y nuestros padres sí que yo creo que los disfrutaban muchísimo más, porque ellos subían allí a la Carballeira con las empanadas y tal, estarían allí en la pandilla de amigos y luego pues veían el desfile, andaban por allí, pero nosotros poco. Un ambiente familiar total, estaban as familias por grupos, ibas a falar con uns, con outros, incluso ibas a mirar que trouxeches de comer ou cosas destas para meterse con eles, ou pedíaslle café se ti non tiñas. Bueno, éramos os do pueblo. No iban a los talleres, pero el hecho de estar allí todos en la Carballeira... Pues de sobremesa estarían... No sé por qué tampoco los veíamos. Íbamos igual allí a pedirles dinero para comprar un helado, poco más. No estábamos con ellos.
Sí, era una fiesta muy divertida y muy libre, ¿no? Te ibas allí con tu familia, luego te ibas, bueno, estaba todo el pueblo. Y una fiesta en la que va todo el pueblo y lo pasa bien, yo creo que esas cosas no se deberían perder. Entón, hubo un momento que dispuxemos de mellor presupuesto, entón podemos traer, a xente moi boa de fora de aquí. Foi cando trouxemos a Tortel Poltrona. Para moita xente aquí, Tortel Poltrona non é ninguén. Ti vas a Cataluña e dis quen é Tortel Poltrona e te dicen, pero tu vistes al Tortel Poltrona en Silleda? Pois si, por moitos catalogado como o mellor payaso do mundo. Por aquí todavía non se vira e entonces gustou moitísimo. Parte que trae unhas acrobatas bonísimos, non? O xogo que fixo co vento que facía, porque era un vento increíble. O xogo que fixo aí coas sillas, eso é espectacular. Por exemplo, cando veo Joan Codol, que era un mimo era bonísimo. Aquí nadie vira un mimo, prácticamente. Sí. Que animaba muchísimo, porque ella se venía unos días antes y entonces hacía actividades con nosotros, siempre estaba con los globos, sí, era muy divertido. Y eso, Toño lo traía ya unos días antes para que nosotros disfrutáramos de él, no era solamente la actuación de ese día. Andaba teto tamén co rollo de roubar os relojes á xente. A broma tal, e nadie yo roubaba, pero él acababa ventilando todos. El Mago Teto venía con nosotros a los viajes también. Lo lleváramos a Eurodisney, sí. Ahí fue un poco como para premiar a los niños en el trabajo, porque al final los niños trabajaban en el montaje y todo eso. Eso para mí fue el regalo de mi infancia. Sí, es verdad. Sí, porque fuimos con 9 años a Eurodisney. Yo el primer viaje no fui al segundo. Fuimos 2 veces a Eurodisney y una vez a Por Aventura. Y de aquellas, o sea, ahora ir a Eurodisney iban bastantes niños, pero es que de aquellas nadie iba a Eurodisney. Porque hubo un año que cuando íbamos a ir a Eurodisney que estuviéramos trabajando todo el verano en la piscina, montáramos un chiringuito de perritos calientes y golosinas y trabajáramos todo el verano allí para sacar dinero para ir a Eurodisney. Para viaxe de paso estar na piscina. Até incluso recordo un ano, non sei en que festa foi, unha empanada ou unha tortilla, fóramos a vender perritos calientes ali. Pero a verdad que pagou a pena. Eso que fomos en autobús, que foi que un día 24 horas. Foi un montón de tempo. Chegar ao cine foron 24 horas en autobús. Sí, pero acórdome que rifábamos o pasillo do autobús para poder dormir estirados. Sí. Era como un pouco uno, outro pouco outro. ¿Qué tal lo estáis pasando? Estás un poco mareado. ¿Lo pasáis mal? ¿Nos vamos para Silleda entonces o no? Les petits salauds de ton histoire qui ont tout fait pour te laisser croire que tu ne valais rien, que tu mourirais demain. A idea del desfile naceu aquí. Entonces houve un día que se invitei a comer aquí un churrasco. Acabamos de comer e tal e cual. Poñeme a deixar descansar un pouco e trouxemos unhos manteles. Elas empezaron a xogar. E de repente, sinto, Toño, ven aquí. Chego ao anfiteatro e vexo con os manteles todos coas mantas que trouxéramos para o chan e todo para aí, e vexo facendo un desfile coas mantas, cambiando de manta, cambiando de tal, movéndose pa aquí e pa lá, e dixen, coño, esta ten que ser unha das actividades estrella da Romería dos Rapaces. E era o bautizo para os que tiñen que empezar a facer Os novos, os que salían a pista, digamos. Pues el jueves todo el mundo Seador, llegabas allí y claro, como tú ya sabías que querías hacer el desfile, ya nos íbamos a la caseta de Seador, las niñas, y nos encargábamos de todo. Íbamos a las tiendas de Silleda caminando, comprábamos los papeles que nos parecía que nos iban a quedar bien, decidíamos todo nosotras. Ainda non interviñan moito as mamás, que eran máis as rapazas que se encargaban deso cos nenos, os que facían, e entón, bueno, aí salía cada cousa que, bueno, feito por eles era unha maravilla, non? Daban ideas, a verdade que facían uns traxes estupendos, xa quixera algún modisto ter esa imaginación. Nos compramos las revistas tipo Vogue y tal para copiarlos. Y era creativo, porque hacíamos hasta los patrones, le metíamos pinzas a los vestidos. Yo me acuerdo una vez que íbamos, tú, Natalia Castro y yo, que íbamos de plateado, de verde y de rojo metalizado. Y eso fue viendo Sensación de Vivir, que Brenda llevaba un vestido plateado horroroso y nos encantó. Y dijimos, pues ya está, lo copiamos y vamos las tres, cada una en un color. Claro, luego no era muy parecido a la realidad. Pero para min era digno de admiración o que facían, porque eso, eu entrábamos esos rapaces míticos que viñas de facer o do campo máis tal, machotes ali todo, super guai, non?
E chegabas ali e vías todo aquelo, chaval, e decías, en 10 minutos salías ca cabeza así, pum, pum. E entre os rapaces gritando, elas, pásame non sei que, pásame lo outro, pásame non sei que, corta por aquí, corta por allá. O sea, era un caos absoluto, o sea, eu realmente, cando vía os traxes feitos, decía, joder, foron capaces de facelo. Y aquello siempre salía un churro y te Los probabas los pantalones de los chicos era dificilísimo, porque claro, era dar un paso y aquello era de papel o de bolsa de basura, se rompía por todos los lados, Sí. era imposible. Más bien era de imposible. reírnos de las trapalladas que nos salían, Sí, pero... hacíamos 5 trajes para que saliera uno, y a última hora, siempre. Nos facíamos 20 vestidos. Cando levábamos 18, pois claro, a esa rapaza, a pobre tocabaño un pouco máis desmellorado, mellor que o primeiro. Para min, o millor foi o ano que se implicaron, os anos que se implicaron Mari Rosa, Isabel de Callobre e Puri Ojea. E cando houbo un desfile na Semana Verde para promocionar a romería do rapaz, entonces aí sí que fixemos os traxes. Y llevábamos unos trajes marrones con hiedras y con elementos así más naturales. Sí. Como era otoño, pues sí. le metimos hojas y tal. Esas ideas eran de nuestras madres. Claro. En ese desfile sí que nos ayudaron bastante las madres. Por hecho, si veis las fotos, eran unos vestidos los Ya con marrones. patrón, sí. Entonces os collense os papeles e facíanse directamente sobre o corpo da rapaza. Este é un vestido como de mañán, digamos, que era unha chaqueta e unha falda, o que pasa que xa vedes como está. Facíase todo a base de grapas, podedes ver, pegamento. Este é un vestido de día. Logo fixen a Raquel un vestido de cóctel, baixo idea dela, que o quería, palabra de honor, mira como está todo escacharrado. Esta era a parte de atrás, tiña os seus... Eu tiña un bolso así, estilo retro, entón cunha caixa de galletas María, forreilla co papel, fixen unhas floriñas, e bueno, o bolso do máis estupendo. Entón as nenas daban as ideas, e nós facíamos o que se podía. Tome pena tiralos, a verdad. Por eso os teño conservados. Eu teño axudado na música e no escenario, ademais, en eso sí, sí teño axudado. Bueno, Marta sí, miña muller sí ten axudado moito a facelos. Xa máis recientemente aquí, algún no que se implicou plenamente Rosa Fernández, que tamén aí tiña moi boas ideas, porque, a ver, a idea, o tema naceu un pouco co tema de reciclar cousas, non? Un momento dado, por eso sería bonito que eso se mantuvera. Bueno, eran muchísimos nervios. No dormíamos esa El día noche. anterior casi siempre dormíamos juntas. Me acuerdo una vez que dormimos en casa de Belén todas. Ya no dormías en toda la noche porque aquí nos quedaba por retocar algún vestido. Había que acabar el traje, probar qué peinado nos íbamos a hacer, qué zapatos íbamos a llevar. Y claro, al desfilar había que ir a la vez y los mismos giros, entonces bueno, había mucho que practicar y Sí, muchos porque nervios. luego ensayar, o sea, los desfiles y los playbacks estábamos un mes entero ensayando, en la romaría y en casa. Todo o mundo estaba ali para ver, o Sama estaba moi ben montado, tiña unhas músicas moi bonitas, que as poñía José, o sobrinho de Toño, poñía unhas cancións preciosas, axeitadas a cada tipo de modelo, moi ben, era como un desfile de alta costura. Y sobre todo iban a vernos nuestros padres familiares, ellos te decían Sí, claro, que era lo venía- más de lo más, entonces... Mis tías y mis abuelas venían de Moraña a vernos, era como el acontecimiento del año, o sea que sí, yo creo que a la gente le gustaba ir. Claro, igual luego era toda una claro. putrada y ellos nos decían que súper bien porque éramos los Pero niños. claro, era muy entrañable porque tú veías a los niños que ellos lo hacían todo. Sempre iba mamá un poquinho máis maior con outra Sí, máis pequena, exacto. que de amao, Claro. como para que non se... Porque había rapazas de 3 anos Sí, sabías sí, desfilando, entón pequeñas. claro, ti metías a rapaza, bueno, había algunha que daba igual, o sea, tanto Sí. lle tiña, collía, arrancaba, tiqui, dabas a volta e tipo, que tes 3 anos, pásame aquí. Les enseñabas a todas dar los pasos igual, a llegar aquí giráis... Girar, se entonces- ponían de espaldas así. Claro. Entonces nunca necesitamos que nadie nos dijera nada. Era un follón, porque era mogollón de nenos, o que pasa que iban salindo primeiro os pequenos, logo os de máis edad, así hasta chegar aos maiores. Estábamos na parte de atrás o día do desfile para axudar a
Había nenos moi pequeniños para axudar a vestilos, desvestilos. O máis estresante era cando tiñas o desfile a 10 minutos, tiñas a xente toda sentada, todo o anfiteatro a tope de xente, e ti estabas detrás, que si co pintalabios, que si co peine, outro choraba porque tiña vergonza. Eu acordome que a primeira vez que me pintei os ollos foi ali na romería do rapaz, foi a primeira vez que me puñeron rímel, pareceme horrible aquelo. Pero sí, claro, era a miña primeira vez. Sí, porque aparte pintábamos, nos peinaban. Sí, aquí había, sí. Sí, era un backstage en toda regla, tal cual. Sempre máis valorado polas nenas, pero os nenos tamén non facían moi ben, e había algún que era un asiduo, todos os anos, además xa se presentaban porque querían desfilar. A ellos tampoco le gustaba a la mayoría hacer trajes. Venían allí a que le probáramos y estaban deseando salir a hacer. Ellos solo querían ir de rapeiros. Yo recuerdo a mi hermano, a Adrián y a Cacho. Ellos querían ir de malotes, querían llevar una gorra para atrás y pero claro, hacer un traje de rapeiro era dificilísimo. Entonces al final iban con una bolsa de basura encima y punto. Sí. Porque Pablo G era mundial nos desfiles, mundial, era pequeniño, pero que lo era. Salía Pablo e todo o mundo a aplaudir e escarallábase de risa con él, porque era mundial. As máis lanzadas eran as que cantaban ou facían un coro por detrás ou así. O recordo que teño é de estar ensayando, pero ademais eso era moi... había que tomarlo en serio, o sea, non... Eso non era coña, había que ir ali, facer os pasos... eran as maiores... Exactamente, eran as maiores... Claro, despois xa uns anos máis pa diante, pois xa pudemos ser nosos pais e tal. If you ever wanna see the bottom, then I'll show you. I was screaming again. Ay, cuando mi hermano hacía el playback y nosotras bailábamos. ¿Y tú hiciste Dirty Dancing? Exactamente, sí. Es que fue muy famoso el playback de Dirty Dancing. Sí. Recuerdo a Elizabeth cayéndose y nosotros bailando así por los aires con aquel tutú rosa que se nos veía el culo, claro. Sí. Virtues come and virtues go. I dressed up in women's clothes. Además era un momento especial porque todas as familias se xuntaban ali nas gradas, os pequenos incluso xogaban polo medio, había globos, había tal, non era un desfile que todo o mundo estuvera calado. O desfile os adultos é o que pasan no mellor casi que sobre todo os pais pasan no mellor casi que os fillos. Pois eu acórdome que agora non quero decir, non sei se fora a Sabela ou André Ojea, unha delas, que no desfile que se lle había caído a parte de arriba do vestido. Fue el trauma de mi infancia. Fue en una romería que se hizo en la feria, en la semana... ¿Era Turiespor? Sí. Y yo llevaba una falda así, de bolsa de basura y un top que era tipo bikini. Y entonces yo iba tan tranquila desfilando y ya al final me doy una vuelta, el top se me cae de la cintura, me doy otra vuelta, vuelvo hacia adelante, totalmente sin parte de arriba y ni me enteré. Y claro, la gente aplaudiendo, yo toda chea en plan, joder, qué bien lo debí de hacer. Y cuando me doy la vuelta y bajo por el escenario y me veo, claro, imagínate, llorando dentro, el lunes no quería ir al cole, que no pasó nada porque era una niña de 8 años, pero esos momentos marcan. Había pequenos que en vez de ir para diante iban para atrás, que daban a volta cando non debían, que ao mellor algún xa se lle rompeu o traxe no mismo desfile, pero todo eso traba a formar parte do que era o traballo dos nenos. Supoño que como era xa o remate, era como a parte máis importante, como en todos os desfiles de moda. A parte final, apoteósica, era o desfile de traxes de noiva. Era el momento cumbre del desfile, nos parecía a nosotros, porque ya ves tú. Pero sí, nos parecía lo más ir con aquellos trajes blancos. Con el ramo y con las damas de honor, era así todo tremendo. Siendo niñas te parece que es como ir de princesa. Que te veías allí con toda aquella gente mirándote, la música sonando. Y tirabas el ramo y todo para atrás. Y claro, y tirábamos el ramo, es cierto, sí. Y claro, era lo más. Guay. Eso, para min, foi o mellor da romería de todos os anos, nin 17 nin nada. O ano que desfilaste de novia. Sí, total e absolutamente. Lo que pasa es que lo de las novias estaba reservado para las mayores, que siempre éramos nosotros. Siempre éramos nosotras, es verdad, qué morro teníamos. Entonces yo fui por lo menos, no, creo que fui 1 año o 2 de novia. 2 seguro, yo recuerdo de ir 2 años de novias nosotras. Recuerdo que a mí me fixo Fátima. Estábamos ali, eu, claro, quietiña, ali non te podías mover, e que che fixeran o que fora, porque era para o teu vestido de novia. Entonces, recordo que me dixo, bueno, pois agora xa temos a falda feita, xa temos feito tamén o top, agora solamente nos queda adornalo. Entón, imos lle poñer unhas flores verdes.
Eu dixen, unhas flores verdes. Toda a vida esperando para ir vestido de noiva, agora ponme unhas flores verdes. Eu era como, non pode ser, sabes? Eu levaba, por exemplo, unha coroa, era unha coroa e un ramo, tamén que lle colgaban así unhas cousas, non sei, eu sei que o conxunto entero, eso era, para min, foi, xa che digo, o mellor recordo que teño. Incluso o ramo quedou ali disecado, xa eran flores secas, pero eso xa era disecado ali. El premio era o desfilar tú o ver a las pequeñitas monísimas desfilando con los vestiditos. Claro, el premio era que el traje no se rompiera, que fuera bonito y que pudieran salir a lucirlo, ya era el premio, no necesitábamos nada más. A mí xa me gustaba o desfile antes, sempre me gustou. Claro, ves, os teus fillos gustache máis porque se fai máis gracia o mellor, pero a mí gustoume sempre. Todos os desfiles. E despois, claro, vías o público que estaba entregadísimo, era un flipe ver cando empezaban a dar palmas, bueno, aquilo, e cantar as cancións o mellor cando había un playback. O desfile foi un éxito total. Ainda hoxe sigue sendo, que mira que se debe levar moitos anos. Claro, pero que vais renovando, ahora entran outros rapaces novos, entran outros pais que antes eran fillos. Teóricamente os que empezaron esta festa son os coras Ahora, os que traen os nenos. Os nenos a ela, quizás sea a xeración que máis e casi debería importar. Nós agora xa vamos cos nosos fillos, vamos todos os mesmos. Falta Juan, vamos os mesmos. Xuntámonos todos cos rapaces ali a pasar o día. Comes ali, pasas o día, e agora sigo indo porque eu teño un pequecho e o levo, lóxicamente. Si vas ahora con niños, con mis sobrinos o con sus hijos, es distinto, porque lo vives a través de sus ojos. É duro. Eu o primeiro ano que levei ao meu fillo recordo con moito cariño. A ver, agora disfruta de outra forma, disfruta los que teus fillos. Eu creo que ahora se disfruta... Pero o cariño sempre lle tes aí a romería. Quizá máis. Se non ten fillos, ten os amigos ali, ao final o pueblo está ali, o día da romería está prácticamente o pueblo ali arriba tamén. De feito, na nosa pandilla xa hai varios que non teñen fillos. Non teñen fillos, veñen a comer con nós ali, van a facer a festa. As familias traen a súa comida, sobre todo en peñas, e, bueno, eses valores si se siguen inculcando. Para mí es muy importante porque ese día es uno de los días, a ver, es como el día de la resurrección de Dios, de Jesús. A mí no se me ocurre una idea porque se llama así. Porque así como si fuera o día do neno. Es como si fuera el día del padre, solo que los niños son los padres. Para que os nenos se divirtan. Para non estar todo o día na casa. Ir ás atraccións, facer algunha cousa. Hai moitos familiares que van dos nenos aí a velos, bailar, xogar, acompañalos. Segueu tendo o mesmo trasfondo de ofertar un día de actividades lúdicas e culturais, deportivas, para toda a familia, pero no que xa vemos un pouco o cambio con esa organización inicial que tiña a romería, na que participaban, pois eso, moitos nenos, e un pouco se asumeu desde o Concello a organización, con colaboración de asociacións, dos rapaces de Silleda, e pouco a pouco, bueno, se foi transformando hasta actualmente, que o Concello é quen ten a organización total do evento. Está claro que unha festa desta envergadura na actualidade, pois así un apoio total do Concello, sería moi complicado realizala. Bueno, digamos que hai outro tipo de financiación e hai máis actividade, hai outras cousas que en aquel momento, bueno, pois non nos podíamos permitir, era
o que nós podíamos facer coas nosas mans e coa axuda de amigos e de colaboradores, non? Que non cobraban, non... Agora hai máis actividade, hai máis cousas, pero bueno, son outros tempos, non? O traballo de campo aquí, ao mellor, botamos 10 días antes, Sí, ou así. sí. Pero aparte do traballo de campo é moito que organizar e xa facemos reunións periódicas prácticamente 2 meses antes. Como Silleda é un sitio que ten tantísimas asociacións, sí que temos moita colaboración. Mesmo os padres da Saleta, que sempre, bueno, nos deixan todo isto, toda a colaboración, nos botan unha mão en todo. A nivel de organización do Concello, solamente o equipo organizador, pois seremos sobre 8 personas ou así. Logo, claro, todo o resto de personal municipal, de mantenimiento, jardinería, para montaje de todo, moita xente se move durante esos días. Son 29 anos de romería, 28, 29 anos, que bueno, o sea, cambiou a romería, pero cambiou a sociedade, cambiou os nenos, cambiou o concello, cambiou a forma de traballar, cambiou todo. Yo mirando lo que hacíamos nosotros no era un escándalo ni mucho menos, es que antes era así, tú salías a la calle y no te controlaban se quedaban tranquilos, no pasaba nada. Sin embargo, ahora te parece impensable dejar a mi hijo subir solo con otra pandilla de niños. Es que ahora tiene que haber por cada 5 niños un monitor, van en el autobús escolar y tienen que ir padres acompañándolos con chalecos, es otra historia. Creo que eso xa temos asumido ahora todos os pais, xa levamos dentro de protección e de telos encapsulados. Non lle pasaba nada, poden ir e incluso respirar en aire sano, están ali toda a tarde, por lo menos chegan a noite e durmen, que chegan cansados. Eu mandos andando, últimamente mandos andando todos para a festa, andando hasta a festa, non lles pasa nada. Vendos como antes os nenos a facían eles, os nenos e mozos, pois era a festa como máis túa. Ahora, ti que se vas a unha festa, por moi bonita que sea, por moi organizada que este, se chegas está feita, sí, porque festa máis boa. Pero se a organizaches ti, se a fixeches ti durante unha semana, durante 10 días, é que é moito máis bonita. Disfrutas máis, inda que non haxa tantas actividades, é a túa festa. Eu creo que eso era a base de isto. Eso sería o bonito de recuperar, sería o bonito de volver a ser, vamos. A función de canguraxe quizás é recuperar o que era a nosa mocidade antes. Os nenos despois do colexio van para ali, están todos xuntos, fan actividades, e para eles tamén é algo diferente. Algún ano teñen vido durante toda a semana a axudarnos a decorar, non? A facer cousas para decorar o recinto para o domingo da romería, pero sobre todo colaboran na organización do desfile e dos playbacks finales que se fan con materiais de refugallo. E fan un espectáculo aí moi bonito, final, con actuacións. Sí que empezan a traballar moi pronto, porque algún ano ten habido 90 nenos participando, ou 100 nenos participando nos playbacks. Entonces, é dicir, elaboración de traxes para todos esos nenos, os nenos colaboran, incluso algunhas mamás... que son... Sí, as mamás dos nenos teñen a oportunidade tamén de colaborar, organizan nenos que incluso non van ao seu servizo, xa que esta é unha actividade aberta a todos os nenos, e vamos, xa che digo, fan unha hora de espectáculo aquí, a verdad que moi currao, moi currao. Las primeras veces me daba un poco de vergüenza, pero al final me tuve que apuntar. A mí me ayudó un poco, me dio un poco de confianza. Eu fun bastantes veces a romaría e xa me conozco, así que agora non sento moitos nervios. Veñen os familiares e conocémolos e non temos vergonza. A min grábame e apláudame. A miña nai sempre anda con móvil. Porque ao estar tanto tempo preparando as cousas e esforzarnos tanto, daríame pena, por tanto traballo, non facer nada. E ademais, porque ese día é moi especial para min e para outras persoas. Maquíllanos as colaboradoras e tamén o que facemos cos traxes non os compramos, os fan aquí. Cooperamos un pouco, axudando a facelos, recortando algunha cousa, pegando algunha cousa. Yo no sabía mucho, que yo intenté ayudar, pero no me salía muy bien, que digamos, así que tuve que pedir ayuda.
de las profesoras, claro. O días de facer os traxes hai moito lío porque hai que traballar moito, axudarlle as monitoras, aos pequenos. Con cartulina recortamos así, que creo que era papel negro, que parecía cartulina que estaba xa pintado, recortábamoslo, facíamos pantalones, pegábamos pegatinas, e tamén tiña un pouco que tiñan así unha cara de cabalo, porque bailamos caballito de palo. Moita diversión, porque estamos con nosos amigos, podemos facer moitas cousas. Os nenos teñen, incluso a veces non han chegado a todos lados, que temos falado que é moita festa para solo un día, que ainda comentamos algunha vez que era guai facer o fin de semana. Mamás canchas de chapas, de colgantes, de os gorritos, de pintadas. Por exemplo, un par de anos que fixemos obradoiro de petanca, houve moitísima colaboración e os maiores participaron un montón en esa. Iban, pois eso, os abueliños cos netos a enseñarlle todo. De Multiaventura participan moitos maiores na bola, tirolina, no rocódromo. Son actividades moi interactivas entre os nenos e os maiores, porque os maiores lle encanta que os nenos participen en eso, aprendan esas cosas, e os nenos, ainda que nos parece que estamos na era dos videoxuegos, si hai moitas cousas que lles gusta facer, e sobre todo facer con seus pais. Falamos do pan, falamos de barro, a horta ecolóxica, pois un montón de cousas que pensamos que pobrecitos que non se ensucian as mans e eles é o que máis lle apetece facer. Porque me xunto cos amigos e paso moi ben, e polas actividades que hai, o do fútbol, a petanca e a tirolina. Bueno, e o de montar o poni ese un pouco. En la fiesta hay un tablero de ajedrez y es uno de los juegos que más me importan. Tamén fun a facer pan. Eu pensaba que iba a saber moi mal, pero porque parecía negro, pero sabía moi ben. Unha chapa, unha plantita e facer zumba. Podo ir a facer algún muñeco, marcapaxes. Sí, está moi divertido ir a xogar as colchonetas con amigos, a xogar ao fútbol, meterse patadós. O obxectivo é ver isto cos nenos correndo dun lado para outro, que non lle chega o día para ir a tantas cousas, que están felices, que se ríen, que interaccionan entre sí. En Silleda, eu creo que como concello é como festa lúdica é o mellor que teñen, que temos. É que eu creo que desapareza a romería como impensable, non? Nós é lógico, nós empezamos... Nós vivimos desde pequenos, E agora non vamos deixar quedar, non? Nós agora vamos, non era o rollo de antes, que estabas ali, agora vai a buscar un cable a Silleda, agora vai a chamar a Protección Civil que nos regue o prado, agora non é a tensión de antes, nós agora vamos para ali, collemos, comemos, estamos ali toda a tarde tirados, xogando cos rapaces e non ten, claro, é diferente. Antes tiñamos máis responsabilidade en ese, agora temos máis responsabilidade en outros temas, pero eu prefería a responsabilidade antes, pero eu non conozco ningunha festa, ningunha que sexa como a romería. Si conocemos festas de pagar 5 euros de entrada e tes un montón de actividades dentro, pero como esta festa, que intente inculcar os valores que se intentaron inculcar pois desde os principios hasta ahora, que sea un referente familiar, é dicir, non é vida aquí a xogar. É dicir, no, vente ca túa familia, pasas un día familiar e aparte nun entorno, vamos, este entorno non hai en ningún lado. E eu este ano miña filla quería ir á festa de Lalín, pero digo, como vas a ir á festa de Lalín? A min eso parece un sacrilegio, que es que che diga.
la romería do rapaz, o propio nombre lo dice, es para los niños, tienen que disfrutarlo cada época, cada generación, los niños. En el momento que, lógicamente, pues tengas familia y quieras que tu hijo aporte también o que se lo pase por el recuerdo que tenemos nosotros, es muy bonito. Entonces también quieres que ellos lo vivan, ojalá siga. Sobre todo a participación, porque me parece que é un aprendizaxe importantísimo para a vida. De traballo en equipo, de cooperación, de ter ilusión por facer algo ti mesmo, non que cho dean feito, disfrutalo nese momento, senón facelo ti. Y funcionaba porque no había mal rollo, al contrario. Sí. Se creaba muy buen rollo entre todo el mundo, conocías a todo el mundo. Para mí era algo moi bonito. Tamén é moi bonito o tema de ver os rapaces que traballaches con eles e tal, de verlos agora... E tal, hai moitos que non se acordan de ti, é certo, non? Porque hai rapaces, pero despois de traballar unha semana inteira con eles, o mellor cruzábanse contigo pola calle, dabanche un abrazo, e tal, e decías, joder, pois sí que che daba gusto, non? Era un ambiente de cariño e de amistad que... E de compañerismo. Que rayaba o máximo que eu vin. Pues a mí me aportó muchísimo, porque pasé de no conocer a nadie en Silleda a tener pandilla de amigas para toda la vida. Tiñamos unha pandilla moi grande, pero relativamente grande, e que nos levábamos moi ben. Entonces ir á romería ao final era unha xuntanza de amigos e íbamos a disfrutalo. Es que no era solo nuestra pandilla, era también la pandilla de mi hermano, la pandilla de tu hermana, era un sitio de reunión, de juntarnos, de mocear, porque ya las últimas romerías ya también moceábamos allí, yo qué sé, pues nos gustaba uno y estabas con la tontería, no sé, era... Si no en Silleda estaríamos desperdigados cada uno en un sitio y allí nos juntábamos. Cando tives un cartel da romería, diste, joder, cantos recordos, non? Cantos bons recordos de todo o que era a festa, do cantidad de tempo que temos pasado ali, das aventuras que temos feito, de todo. É basicamente un sentimento de cariño hacia a festa, non? Meus pais, chega o día e dicen, vamos comer a Saleta, queren ir comer a romería, vamos. O sea que a xente maior tamén está involucrada, de feito ves mogollón de xente maior. Xa teñen como asumida tamén como unha festa de pueblo. Cando creas un fillo de pequeniño, pois che gusta ir vendo como vai crecendo, non? E a romería, de alguna maneira, para moitos de nós é como un filliño que fomos criando durante moitos anos. Pero esa idea, volver a xuntarnos os amigos que organizábamos a romería, cos fillos, eso sería unha pasada, de verdad. A verdad que sí, estaría vivir 2 ou 3 etapas. Eso non o pensara eu, pero bien, me gustou. Queda grabado, Queda grabado. Que cambian os tempos, que cambian as maneiras de divertirse, sí, pero a diversión sigue sendo igual. Non sei, quizá me poña así un pouco ñoña, pero é o que importa. Ver os nenos contentos, nenos maiores, ver esa carballeira chea de xente disfrutando dun día en familia. É unha festa que de Silleda, é única, non hai ninguna festa como esta. Bueno, non sei, xa que a temos, pois seguir disfrutando dela, que é o máis importante. Eu creo que nos fixanos moito ben, tanto a nivel personal como de amigos. Eu creo que reforzamos algo, porque claro, andábamos seguidos xuntos. Seguimos andando, pero antes... Adquieres responsabilidades, non sei... Claro, eso sí que era importante. Aquelas, estás pensando en outras cousas, a mellor, cando realmente te encargas de algo, pois, preocúpaste, que te crea como persona, te enriquece... Malo nos fixo. Eso seguro.